3. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Boas, estamos unha semana máis en 10 Express. Somos David e Carlos. No control, Gustavo de Vito e Orcajo. Queríamos decir aos artesáns que o martes 31 imos ter no Centro Cívico a graduación dos nosos alumnos de segundo de bachillerato. Tamén decirvos que mañá en Benres empezan as actuacións polas festas de Arteixo. Mañá no balneario habrá actuacións de diversos xéneros. As 8 actuarán Arrabal, que fará un tango. Despois, a partir das 9 hasta as 11 habrá rap. De primeiros actuarán Ekans, logo LGV e finalmente Que non pare. Despois, máis tarde, fará unha festa electrónica na que actuarán 4 DJs. Hoxe están connosco uns alumnos de 4A. Van a falarnos das diversas actividades que fan ca música. Bos días, Eduardo Orcajo. Bos días. Bos días, Cristian Andade. Bos días. Bos días, Nacho. Bos días. Bueno, mozos, que tipo de música facedes? Eu, o noso grupo de música, va, intentamos facer anarcopunk. Cristian e Maiseu facemos rap. Que é o anarcopunk, Nacho? Bueno, pois, música punk con ideales anarquistas. Cal é o nome do vosso grupo? O noso, o nome do noso grupo é Pumpkin Pies, que é traducido ao español é tarta de calabaza. Cantos compoñentes sodes? Somos 4. Un batería, un cantante, un guitarrista ou baixista. Canto tempo levades tocando xuntos? Pois levamos desde o verán pasado, aunque tuvemos un problema coa nai do batería, tuvemos un tempo sen poder ensaiar. Como organizas o tempo para compaxinar as cousas? Pois a verdade é que é un tema un pouco complicado, pero basas en poder ir ao bar, ir a entrenar e se eso queda algún tempo libre ensaiamos. Entereime de que foche desa radio? Sí, a verdade é que tuvemos moita sorte con este tema, que ao pouco de empezar xa tuvemos a oportunidade de ir a unha radio de Coruña, a verdade é que foi unha boa experiencia e podemos repetir. Ahora vamos a falar con Eduardo Orcajo, máis coñecido como Ekans. Como foron os teus comezos? Ué, eu escribí un tema de amor, como sempre, porque é o máis fácil para empezar. Escribí no tema e, enseñei o fragmento a un colega e gustoulle e, decidín gravalo. Soaba un pouco mal porque foi un micro de merda, unha masterización de merda e así foi. Pero bueno, o caso era empezar. Como elixes o tema das túas letras? Pois, cousa fácil, en plan, miras o que o mundo e o que che jode o dis, esa está. E onde sois facer os teus temas? Na casa, no instituto, onde es esa? Un folio, esa. O rap sacache tempo dos estudos? A verdade é que sí, en plan, cando hai que rapear, esa está, os estudos que lle de... O tema da grabación, onde grabas, como faz? Pois na miña casa ando preparando unha cabina de grabación que má está montando o meu pai vai evolucionando pouco a pouco. Entón a túa familia están de acordo eles con que fagas rap, non? Si, sí, todo de lujo. Tens algunha maqueta, algún traballo feito? Teño temas pendentes por gravar, que quería gravalos a no mes de xunio, tratarlos de sacar, pero non dou fechas porque todo pode cambiar e... Deches algún concerto? Actuei nunha gala benéfica e próximamente, tamén participei nun concerto da Mocidade Coa Lingua, un tema en galego, que foi unha boa experiencia. E mañá actuaremos eu e máis a corista e tal, no balneario, ás 9:15, como xa dixemos antes. E que defectos e virtudes crees que tes ti? Virtudes, pois escribo moito todos os días e, según un amigo, exprésome ben. E iso creo que é bo. Defectos que son un preguiceiro á hora de gravar e iso, están comé, en plan, son exquisito nas cousas e non me conformo co que teño. Crees que o teu rap lle gusta aos teus amigos, a xente, así en general? Home, a xente gustalle, pero os que son do rap, porque os meus amigos son, en plan, escoitan rock, metal e esas cousas, pero respetan e apoyan e se agradecen. Bos días, Cristian Andade. Creo que nome usas no mundo do rap? Bueno, nome... todos me coñecen por Cristian Andrade, pero
un AK para o hip hop da Fresh Prince. Cantos temas grabaches, cantos temas tes? Pois agora non sei, pero estou terminando a maqueta que teño, que gravo como o home Odor, que me produce tal no estudio. Pa cando esa maqueta, que nome vai a ter? Pois a maqueta estará finalizada pois a principios de verán, por aí. Algún nome, xa tes pensado o nome? No, nomes deixo pa o final. E de que vai a tratar? Vai nos sorprender esos temas que esperan nesa maqueta? Ten un pouco mezclado, ten aí música fresh, hip hop, gangsta, reggae, ya verás. Ah, va, porque o teu estilo son moitos estilos xuntos, non diversos estilos. Sí, eu intento cambiar o estilo para que a xente que non lle gusta, por exemplo, pois o rap gangsta, pois que pode escoitar a miña música e que lle guste. Que é iso de rap fresh? Porque parece que eu estou vendo últimamente que a xente pois chamalle rap fresh a calquera tontería e outros pois a cosas máis serias, non? Podesme dicir, tío, que é iso? El rap fresh, pois, es un estilo de hip hop que moitos comparan co reggaetón, pero nada, non ten nada que ver. Bueno, se tío dís, tío dís que non se parece, eu creo hecho. Que tipo de material utilizades para gravar? No, que tipo, en que estudio gravas eso todo? Pois mira, agora temos un estudio en Monte Alto, que temos aí unha boa mesa de mezclas, bons micros, bo material temos aí, un estudio ben coidado. Bueno, pois moitas grazas, deseixoche moita sorte. Bueno, Eduardo, Cristian, Nacho, grazas por vir o noso programa e por compartir este día con nós. Esperamos que vos vaya moi ben, que sigades así e que triunfedes no mundo da música. Bueno, agora imos ter con nos a Fátima, de cuarto A, que vai continuar a frase do cadáver exquisito. No é tan fero, León, se o peiteamos antes de botarlles o bizante, dixo a cegoña antes de montar unha academia de perruquería. E eu, can estos pelos, non podo ser unha imaxe desta perruquería, aínda que non hai nada que poidan arreglar unhas tesoiras, pero de podar, que van mellor. E para os nosos ointes, sentímolo moito, pero hoxe acabou o programa. Esperamos que, como sempre, vos gustara este programa que hoxe conduciron alumnos de cuarto da ESO do Instituto Manuel Murguía. E non esquezades que a semana que ven haberá máis, pero non mellor, porque é imposible. Ata a semana que ven. Vémonos. TED Express. A información do IES Manuel Murguía en 10 minutos.